O Centro Singular de Investigación en Química Biolóxica e Materiais Moleculares logrou posicionarse nos últimos anos desde a Universidade de Santiago como referente no seu campo. O CICUS céntrase en desenvolver ciencia na fronteira do coñecemento nos ámbitos da química sintética, a química biolóxica e os materiais funcionais. O seu recoñecemento por parte da Xunta de Galicia ciméntase nun modelo baseado na autoexixencia e na avaliación externa, así como no seu éxito na captación de talento. A todo isto, únese a posta en marcha do primeiro máster multidisciplinar asociado a un centro de investigación do Sistema Universitario de Galicia. O CICUS é a entidade galega que concentra o maior número de investigadores e proxectos financiados polo Consello Europeo de Investigación. Ademais de publicar nas revistas científicas de referencia a nivel mundial, os seus máis de 180 investigadores captan 5 millóns de euros anuais para proxectos, dos que cerca de 20 son internacionais. Nos últimos anos, licenciaron 8 patentes, crearon un spin-off e traballan na creación de 4 novas empresas.